Sen pistas sobre o paradoiro de Sonia Martínez Domínguez, unha muller de Ribeira de 49 anos que permanece desaparecida dende o pasado xoves. Ese día foi o último no que o seu fillo conseguiu contactar con ela. Botou en falta desde o jueves ás 9:30 da noite, que foi a última vez que intentei contactar con ela, xa o teléfono me daba apagado. Xa intentei contactar varias veces, chamei, porque a veces o teléfono falla, pero esta vez non era fallo, o sea, leva días e días que me dá directamente apagado. Entonces, claro, desde ese día, cando non sei nada dela. Estaba en Laxe coa súa parella, pero tiña previsto regresar ese mesmo día a Porto do Son, onde reside. A última pista que teño é que estaba en Laxe co mozo, que aparexa. Desde ese momento non supe máis nada. Supen os rumores na máis, pero sin máis. Sei que o cargador do teléfono non o levou, polo que ela tiña pensado volver. Entendes? Ela non levou o cargador ni nada, tiña que ter pensado volver, pero bueno. Suso denunciou a desaparición ante a Policía Nacional, quen abriu unha investigación para atopar a Sonia e o seu mozo, que tampouco regresou nin se incorporou ao traballo luns como estaba previsto. A min preocúpame que faltan os dous, sabes? Entonces, como foron os dous xuntos e todo eso, pero a min preocúpame, eu estou preocupado, porque na miña casa estou eu, bueno, pois non sei, non quero que me falte a miña nai. Non sabemos se é porque quedou tirada sin gasolina, calquer cousa, quedaron tirados sin gasolina, non sabemos se lle pasou algo, se non. Eu, si que cheguei a pensar que lle pasara algo, pero que non sei hasta que punto, sabes? Non podo dicir nada. Na busca colabora tamén SOS Desaparecidos, que difundiu o cartel coa imaxe de Sonia e as súas características. É de complexión delgada e mide ao redor de 1,60 m, co pelo ondulado e castaño. Aqueles que poidan aportar información sobre o seu paradoiro poden contactar cos números que aparecen en pantalla.